Autodescubrimento, autoestima e autoconcepto. Esas son as tres claves do proxecto Namórate de ti, unha iniciativa que surdiu no 2018 e que este ano volve a Pontevedra. Trátase dun taller fotográfico no que se pretende fortalecer a autoestima das mulleres, mulleres desempregadas que se atopan nunha situación de vulnerabilidade ou que foron ou son vítimas de violencia de xénero. O proxecto consiste de varias dinámicas, facemos varias dinámicas para que todas as mulleres que participen se sentan cómodas, creamos un espacio acolledor, con corazóns, intentamos que este ano vaya a ser un pouco diferente, non? Pero que se xa un lugar cálido e, sobre todo, un lugar onde non se xuzgue, ne que ninguén se senta xuzgada, nin que nós mesmos nos xuzguemos. O taller levarás a cabo os días 3, 5, 9 e 11 de novembro na Casa Azul. Ao rematar estes obradoiros, cada muller elixirá unha das súas fotografías para formar unha ampla exposición. A exposición non vai facerse nun local pechado, vai facerse na rúa. Na rúa nos comercios dunha rúa determinada. De alguna maneira, posiblemente entrocando tamén cos actos do 25 de novembro que estamos a traballar neles, haberá unha rúa que está por determinar todavía en Pontevedra, que dende o principio a fin, nos seus escaparates dos comercios, estarán esta exposición de mulleres empoderadas, de mulleres que necesitan, ou xa están e non o saben, empoderarse, non? Con motivo da COVID, os talleres estarán reducidos a 8 persoas e, aínda que son grupos pequenos, as mulleres que xa participaron na edición anterior aseguran que aquí formaron unha gran familia. Non me arrepinto para nada porque é unha experiencia maravillosa conocer xente e axúdante, axudas e pois eso, que debería velo máis e máis a menudo. Este curso realmente é un punto de inflexión. O traballo sigue, pero as herramientas que te dá o curso son increíbles e como experiencia te llevas unha familia porque a piña que haces con as compañeras é brutal. Todas as mulleres que queiran participar poden facelo a través do teléfono 986-86-4825 ou no correo electrónico igualdade@pontevedra.eu.